O alcalde de Ribeira denuncia presións para que concelleiros do PBBI firmaran a moción de censura. Esta mañá foron destituídos Vicente Mariño, Herminia Pouso e Fernando Abraldes do Goberno Municipal. Mañá de reaccións políticas á moción de censura presentada onte por PBBI e PP contra o actual goberno ribeirense, do que formaban parte os independentes. Esta mañá, o alcalde Luís Pérez Barral e os 4 concelleiros do BNG compartiron as súas impresións desta acción e informou que hoxe foron destituídos do Executivo Vicente Mariño, Herminia Pouso e Fernando Abraldes. Tania Redondo continúa formando parte do goberno municipal, xa que Pérez Barral denunciou ameazas para que firmara a moción. Acabou asinando, mediante moitas presións as que someteron a esa concelleira, aclarar tamén que eu pídolles tanto ao señor Furones, que xa o verbalizou públicamente, como á señora Redondo, que saian coa cabeza ben alta do goberno municipal. Creo que o seu traballo foi encomiable e que non deben sucumbir a ningún tipo de presións nin do PBBI nin do Partido Popular. Ante todo, compre ter a dignidade e a cabeza ben alta. E creo que os concelleiros e concelleiras que estamos aquí, igual que o Partido Socialista ou o Partido Barbanza Independente, que pasará non a escritos, poden sair ca cabeza ben alta do goberno municipal porque fixeron moi bo traballo. O rexedor local asume agora as áreas que levaban os concelleiros destituídos e recordou que xa tras as eleccións de 2023 houbo intentos en forma de coaccións para que o PBBI non secundara a súa investidura. Foron os propios concelleiros e concelleiras hoxe do Partido Barbanza Independente, o señor Mariño, a señora Pouso e o señor Abraldes, os que nos comentaron todas as presións que tiveron que sufrir no ano 2023, incluso chegando a propoñer cartos para impedir ese acordo co Bloque Nacionalista Galego. Entón eu pregunto, esas presións foron aceptadas neste momento para poder desaloxarme a min como alcalde do Concello? Porque non temos ningún documento, á prensa tampouco se lle facilitou ningún documento de cales eran os motivos para facer un cambio de goberno. Non se motivou esta moción de censura, porque non hai motivos reais. Pérez Barral sinalou que esta moción responde a intereses partidistas e particulares, xa que o goberno municipal funcionaba e traballaba en prol da veciñanza, algo que os veciños, afirma, valoraban, e denunciou os atrancos e as chantaxes feitos pola Xunta dende que asumiron o Executivo local. Aquí hai unha operación orquestrada dentro do Partido Popular e tamén ca connivencia da Xunta de Galiza. Leva sendo boicoteado por parte da Xunta dende hai moitos anos, dende o ano 2023. Os propios artífices da moción de censura, a señora San Pedro ou o señor Mariño, explicaron que esta moción de censura ven motivada polo atranco das festas de Ribeira. Unhas festas que intentou paralizar unha administración como foi Portos de Galiza, o Partido Popular. Pero que, ademais diso, vemos como fomos sometidos a chantaxes que non quixemos nunca asumir e que sempre defendemos ao lado dos veciños e veciñas de Ribeira, como é o bloqueo da residencia pública de maiores, como é tamén a falta de financiamento para o novo polígono industrial ou como son os recortes en servizos tan esenciais como a sanidade ou a educación. Moción de censura que incumpre o acordo firmado entre BNG, PBBI e PSOE no 2023 para tomar as rendas do goberno de Ribeira. O peor que se pode facer na vida política que é traizoar a palabra dada, non só aos compañeros e compañeras do goberno municipal, senón tamén ante toda a ciudadanía. Agradeceu a lealdade, humildade e honorabilidade dos concelleiros nacionalistas e apuntou que a ciudadanía saberá xulgar a PP e PBBI polos seus actos, ademais de garantir o traballo do seu grupo para seguir atendendo as necesidades dos ribeirenses. O tenente de alcalde Francisco Suárez Puerta tamén amosou as súas impresións. O portavoz socialista afirmou que no goberno non había distensións e desbotou que as festas de agosto, un dos motivos que levou o PBBI a aliarse co PP, estiveran en perigo. O PP a través de Portos crea un problema, o PP a través de Portos resolve un problema, que todo é ficticio, é a maiores, e agora se fai unha moción de censura que o único que ten de realidade é que non querían formar parte dun goberno de esquerdas. O PBI, que fixo unha campaña na que dicía por activa e por pasiva que votar a Manolo Ruiz ou votar o seu equipo era unha traición aos seus votantes,
se ve na obriga, é dicir, é o Partido Socialista o que obriga o PBI a, como quen di, a firmar este acordo. Posteriormente se ve que non tiña ninguna voluntad nin ningún gusto por cambiar o que é o signo político de Ribeira. Ademais, sinalou de incumprir o acordo firmado públicamente logo das eleccións municipais do 2023. O tamén concelleiro de Festexos afirmou que na súa área hai agora moitas incertezas, xa que se está en plena preparación do Nadal. Necesito que quen vai a ser o responsable, ou a señora San Pedro, ou quen eles entendan que a persona cualificada con capacidade para decidir teña unha reunión de urxencia comigo, pois ahora mismo pois o pliego das luces quedou deserto por unha modificación por parte da Concellería de Facenda e Economía, que recalculou uns precios que se viron que estaban fora de mercado e, polo tanto, quedou baleiro. Ahora mesmo Ribeira non ten contratadas unhas luces e se necesita de urxencia sacar outro pliego. Ahora ben, non podemos ou non debemos, eu entendo, por responsabilidade, nin aumentar partidas, nin facer ningún tipo de gasto que igual non este de acordo co novo goberno, co signo que vai entrar. Mesmo caso no que se atopa a planificación das vindeiras festas do verán, onde xa hai grupos e orquestras contratadas. Ribeira ten xa as festas de Ribeira, que a Panorama, París de Noia, ven a Olympus, ven Platinum, estaban contratados os Heredeiros da Cruz, e todos estes representantes están pendientes de se a fecha se mantén ou non se mantén, pois están nun punto no que din, se ahora mismo me libera esa fecha, podo sacar adiante, se non, vamos a quedar colgados e queremos saber, están na incertidumbre, polo tanto, solicitarlle que a maior premura confirmen se o que se está facendo desde a miña área están de acordo ou se queren cambiálo, porque é necesario, así como tamén, pois, por exemplo, Cabalgata de Reyes. Agora pasará a oposición e o fai coa cabeza alta e destacando todo o que se mellorou nas áreas de festexos, turismo, novas tecnoloxías e relacións institucionais. Lamentou que a Xunta puxera freo a moitos proxectos en Ribeira pola cor política, iniciativas que asegurou a partir do 13 de outubro serán impulsadas e prioritarias para o goberno galego. O polígono industrial, é que me puxeron 2 parcelas na Puebla que hubo que negociar e comprar cas súas dificultades. Está resolto ahora mesmo, polo tanto, xa o teñen para que veña aquí unha lluvia de millóns da Xunta, nos arregle a todos os veciños o polígono industrial, a variante, agora se vai a poder facer sin problema ningún o centro de a residencia de maiores, o a guardería en Aguiño, todo o que faltaba en menos de ano e medio, dentro dos presupostos da Xunta, estou seguro que nunca se consignou tantos cartos como os que se van a consignar en breve. Na oposición, e máis concretamente no grupo de non adscrito, estará Juan Luis Furones. O ata agora concelleiro de Sanidade polo PPBI foi nas súas listas como independente e non apoiou a moción de censura cando Vicente Mariño a propuxo os edís. Eu de ninguna das maneiras na miña vida pensei-me imaginar que iba previamente a gobernar da man dos compañeros que hemos tenido hasta agora mismo do bloque. Non podo dicir que han sido traicioneros, non o foron, non podo dicir que non estean dispostos a chegar a acordos, estiveron sempre dispostos a chegar a acordos, non podo suscribir certas cousas que se din deles, non podo secundar, non encontro as razóns que se esgrimen neste momento a presentar esta moción de censura, eu creo que non son as razóns aceitadas polas que se deben presentar, quer decir, diferencias existen en todos os grupos humanos. Para eso existe o diálogo, para eso existe a linguaxe, non ten nada que ver cos temas de tratar do día a día da cidadanía. O día da cidadanía neste momento pois quedou un segundo plano por non sabería decirles, es decir, as razóns non quero entrar moito nelas, pero creo que non son desapropiadas e creo que non hai motivos neste momento para presentar esta moción de censura, e moito menos dun xeito tan de súpeto. El non a secunda ou non estar de acordo con esta manobra, polo que agora pasará ao grupo de non adscritos. Sei que hai parte das persoas que confiaron no PBI no seu momento hai 2 anos que probablemente apoiaron a min, sinto moitísimo que leven esta decepción e vou seguirnos representando hasta o último día. Furones lamentou tamén que non se puxera sobre a mesa as condicións de acordo do PBI e PP,
logo de que no 2023 o Partido Independente non quixera saber nada cos populares e firmara un pacto con BNG e PSOE. Si de alguna cosa puedo presumir é de que a mí a palabra procuro cumprirla siempre, salvo que me resulte imposible por la circunstancia que sexa. Isto está vacinado, eu presenteime, dixen todos os mítines da campaña electoral que un dos motivacións que teño principalmente é non permitir que o mal triunfe porque os asumes bonos non facemos nada. Eu creo que Ribeira necesitaba un cambio, nós fomos capaces de demostrar que Ribeira ese cambio non só necesitaba, sino que era posible, que viña ben, e, bueno, pues desgraciadamente as circunstancias non nos acompañan, entonces, pues, sinto moitas promesas que non vou poder cumplir, pero queda demanda xente que ha optado por unha solución moito máis a favor de mantener os privilexios que durante 36 anos se mantiveron no Concello de Ribeira. Agora, o 13 de outubro, votarase a moción de censura nun pleno extraordinario, acto co que se cambiará o goberno de Ribeira.